Ola de novo, que tal? Onte falábamoslles no noso tempo de novas, lembrarán desa campaña que quere animar os contribuintes a marcaren a casiña dos fins sociais na súa declaración da renda. Hoxe queremos afondar nesta iniciativa, para iso temos connosco o director da Rede Galega contra a Pobreza, Xosé Cuns. Boa noite, Hola, boa benvido. noite. Onte presentábase esa campaña coincidindo co inicio da campaña da declaración da renda. Queren vostedes mellorar as cifras do ano pasado, que, se non me equivoco, foron un 52% dos galegos os que marcaron esa casiña de fins sociais. Sí, queremos mellorar, xa o ano anterior houve unha mellora respecto ao anterior, entón este ano sí queremos tratar de que esos 600.000 galegos que na súa declaración da renta ou ben non teclean ningunha das X, ou ben só teclean a da Iglesia Católica, pois informalos claramente que se animen a teclar a casilla de outros fins sociais polo moitísimos efectos positivos que ten en millóns de persoas e miles de persoas aquí en Galicia. E por que creen vostedes que non o fixeron atado agora eses contribuintes? Por que non marcaron esa casiña? Un é por descoñecemento. Moita xente cree que, aínda que marcaron a X na súa declaración da renda, implica pagar máis impostos, e non é así. É dicir, eso é decidir, marcaron é decidir que parte do que xa vou a pagar quero que se destine ou ben a Igrexa Católica, aqueles que queiran, ou ben a fines a destinarse á loita contra a pobreza e a exclusión social. Non é pagar máis, nin é que te devolvan de menos. Entón, moita xente, como cada vez é máis telemática, tampouco chegas ao final e te olvidas de que hai unha casilla das X ou paso, se fai en sestorías, asesorías, e outra ese descoñecemento que todavía creo, e se a marco X me van cobrar un 0,7% máis. Non, do que xa vas a pagar ou te van a devolver é que decidas ti a que quere destinar os fondos. Decía vostede, marcar a casiña da Igrexa, marcar a casiña dos fins sociais, pero que tamén se poden marcar as dúas, non? Esa outra das dúbidas é que nos interesa moito, é dicir, é perfectamente factible, a xuda multiplícase por 2, marcar a casilla da Igrexa Católica e a maiores. De feito, hai a campaña de Cáritas, por exemplo, con a que estamos traballando, vai xusto nesta línea, é dicir, o seu xente marca as dúas X. Ponse perfectamente, non implica dividir por 2 o que se dá, non implica, non, é multiplicar a axuda. O ano pasado recadáronse a través desta vía, desta casiña de declaración da renda, 14,5 millóns de euros en Galicia, non? É unha cifra considerable. Supoño que os cidadáns o que queren saber é para que valen estes cartos. Bueno, pois estes cartos valen na gran maioría, no 80% dos fondos. Outro 20% se destina a proxectos de loita contra a pobreza e exclusión fora de España, é dicir, de cooperación ou para proxectos de medio ambiente, pero o grueso, o 80% dos fondos vai para proxectos como, por exemplo, construir un centro de día para persoas con discapacidade. Vai para proxectos como a Rede Araña, que é un proxecto para inclusión social e fomentar que se creen emprego entre persoas en risco de exclusión ou que creen os seus propios negocios. Vai para programas de loita directamente contra a pobreza, é dicir, en centros de saúde, en centros en comedores populares, en de traballo, é dicir, proxectos que sempre van, non é asistencialismo, sino proxectos que van a intentar acabar cas causas da pobreza. Como iso, fan proxectos con todos os sectores, discapacidade, inmigración, pobreza e exclusión pura e dura, é dicir, traballo con xóvenes tutelados, traballo coa infancia, con centros educativos ou con proxectos, é dicir, que cubren un amplio abanico de proxectos aquí en Galicia, cerca de 25 entidades están facendo, gracias aos fondos do IRPF, facendo proxectos que de outro xeito non poderían levar a cabo. E proxectos que se poden ver, non? Porque ás veces a xente ten esa dúbida de, sí, é un marco, pero logo que se fai con iso? Si, proxectos que se poden ver calquera deles, é dicir, as entidades das que estou falando e que están tamén dentro da APN, estamos falando de entidades como Fundación Beniños, como Cogami, Autismo Galicia, IGAS 3, entidades do tipo que se poden perfectamente. De feito, na presentación da campaña, fixemos un esforzo para que varias das persoas beneficiarias, unha persona, por exemplo, de Fadenga, é dicir, con discapacidade intelectual, un proxecto que foi para expresión e para emprego e tal. De feito, hasta nos preguntaba tamén na roda de prensa, ela, se podía facer a súa declaración da renda perfectamente, ver para que sirve, con persoas con dantes como Caci e Marián, un matrimonio que gracias aos fondos da Rede Araña conseguiron crear a súa pequena empresa de maquillaxe, de traballo, de esteticien e crear a súa pequena, gracias aos fondos desta cantidad. Se poden ver perfectamente. Además, son fondos finalistas. É dicir, non se queda nada, os fondos do IRPF non son para costes de estructura, é dicir, que son necesarios, é dicir, casa directores, casa xerentes, casa persoas, pero neste caso son directamente teñen que ir aos proxectos, ás persoas.
14,5 millóns de euros, pero hai moita marxe de mellora, non? Desta cifra. Que suporía para as entidades sociais que se incrementara esta contía, tendo en conta o momento no que estamos, no que supoño que vostedes tamén notarán recortes de algún xeito. Sí, notámoslo, o ano pasado, a veces decíamos, estábamos a bofetada diaria de recortes que non sabes por onde te van a vir, ni en que apartado, nin de que forma. Entón, sí que se nota, e cada vez temos, como é evidente, o crecemento da pobreza e exclusión en todos os ámbitos da sociedade, especialmente nenos, inda que se cabree o señor ministro, especialmente neses ámbitos é brutal, en toda España e aquí tamén en Galicia. Por tanto, si esas 600.000 contribuintes galegos que neste momento non teclean ninguna X ou só teclean a Igrexa Católica o fixeran, recaudaríamos 11 millóns de euros máis. 11 millóns de euros máis, vamos, nos viene de a saber. É dicir, que a maioría das entidades, supón poder levar a cabo proxectos con garantías de eficacia, é dicir, de que non sea axuda de hoxe, sino poder prever, para dentro de 6 meses, 7 meses, garantizar que vamos a poder seguir estando aí. Dicía que van medrando eses números relacionados ca pobreza, ca exclusión. Ás veces custa falar de cifras cando estamos a falar de persoas, pero as cifras poden nos dar unha idea da gravidade da situación en Galicia, de cantas persoas en situación de pobreza estamos a falar. Pois en Galicia, que non estamos comparativamente tan mal como no resto, como na media do resto do Estado, en Galicia estamos a falar de alrededor dun 23% da poboación estaría en situación de pobreza ou exclusión social. O cal supón que, como mellor se entende, alrededor de 636.000 persoas. Por tanto, en situación de pobreza que non teñen o suficiente para garantir unha vida digna no seu día a día. En Santiago estamos falando, por exemplo, de alrededor de 19.000 personas. É dicir, 19.000 personas que estamos millor que o resto de Galicia, porque é apenas o 19%, pero estamos falando desa cantidad de personas e, sobre todo, 20% deso dos últimos 2-3 anos. É dicir, de crecemento a partir da etapa máis dura da crise, de que se van acabando as prestacións, de que se vai acabando a prestación por desemprego, as pagas, de que se vai os aforros gastando, é dicir, por tanto, a hipoteca comendo cada vez máis o gasto de ter que abandonar a vivenda, de que os aforros dos nosos pais ou dos pais que te vas a vivir con eles, unha parella que ten que volver a vivir, pois tamén se acaban esgotando, a pensión dos avós dá para o que dá, debíamos hai pouco como estamos notando, que as compras disminuye a calidade dos produtos comprados e hace produtos máis baratos. É dicir, non falamos a veces de pobreza física, de desnutrición, pero falamos, como decía unha traballadora social dunha entidade, de pobreza de hidratos de carbono. É dicir, bueno, pois que sale máis barato? Pois en vez de comprar verduras ou tal, me sale máis barato comer todos os días salchichas. Un día podes comer salchichas, 2 días podes comer salchichas, que son baratas e a 50 céntimos pero toda a semana comendo salchichas porque é máis barato, ao final, notamos en problemas de alimentación, entonces notanse moitos factores este crecemento. Cree vostede que a poboación realmente consciente da gravidade desta situación, porque 19.000 persoas en Santiago, que non chegamos aos 100.000 habitantes, realmente é unha barbaridade, non? Vemos a estas persoas que están nesta situación ou non? Non, máis sobre todo, algo que define este 20% de novos pobres, é dicir, son tamén persoas que hasta hai 3-4 anos vivían perfectamente ben. Tiñan un soldo, 2 soldos na casa, tiñan a súa propia vivenda, con aluguer ou cunha hipoteca, é dicir, pero que, por series de circunstancias, perderon o traballo, perderon os aforros, entón é unha situación de pobreza que é difícil de mostrar, é dicir, porque tampouco a dignidade das persoas non se trata de mostrala. Entón, é difícil a veces entender estas cifras que os din aí. É dicir, ainda que se cabreo o ministro, insisto, algúns políticos que nos cabren están aí. O certifican en quisas de Eurostat e os certifica a situación das persoas que nos veñen. Persoas con nomes e apelidos que nunca esperaron verse nesta situación. O resto da poboación, pois a veces detectamos esa idea de que, mentras non me toca a min, o problema é que ahora nos está tocando e está tocando e están tocando nos seus bolsillos como disminuyen os ingresos da práctica totalidade da poboación. Da práctica totalidade da poboación. Porque hai unha minoría, e iso é importante, que se está enriquecendo a partir desta crisis. Por eso aumenta a desigualdade. A nivel europeo somos país récord en solo 5 anos. Por detrás de Letonia, o país, España, que máis aumentou a desigualdade nestes 5 anos. Entón non é certo que aquí nos apretemos o cinturón todos. Nos apretamos o 95% da poboación, o 97%. Hai unha pequena población que non todo o contrario, se está enriquecendo con esta situación. Por tanto, é difícil
acabar de plasmar toda esta realidade e por que tan rápido, tan absolutamente rápido, que non damos moitas veces tan variado, esos son os nenos, pero mañán son as persoas con dependencia que enteramos, outro día son as mulleres, outro día son poboación inmigrante, outro día son mulleres que están padecendo especialmente e volvendo anos atrás, a volver ás súas casas, a volver a roles que nunca pensamos que tiñan superados, pois ten tantas facianas, tantas posibilidades a pobreza e exclusión que a veces é difícil transmitilo na súa integridade. Estamos a falar do que supuxo esta crise, do que está a supoñer, pero pobreza xa había antes, non? Quizás aí sí que xa estábamos todos un pouco, bueno, pues pasando un pouco, non? Dicindo, pobreza no terceiro mundo, aquí estamos todos ben, pero tampouco era así realmente, non? Tampouco era así. Unha das cousas que sorprenden cando comentamos é que nos anos en que vivimos moi ben, nos anos da burbulla inmobiliaria, neses anos o porcentaxe de persoas en situación de pobreza ou exclusión social en España e en Galicia disminuiu un punto. Nunca baixou máis alá do 17-18%. É dicir, non é certo que cando crecemos pois se reduzca a pobreza automáticamente, non, se non hai políticas activas para facelo, para realmente reducir a desigualdade, non é certo. Ahora o vemos porque é abrumador e porque estamos vendo que cando hai situación de o mismo que o desemprego. Bueno, pues, cando temos esta situación, aumenta drásticamente e entón vemos a gravedade que é. É dicir, ainda así, non temos a pobreza de países do terceiro mundo. É dicir, nosas entidades sociais é algo que temos moi claro que non podemos falar de enfrentar a pobres daqui con pobres dalá. É dicir, non creemos nesa idea de primeiro hai que axudar os daqui, cando axudemos os daqui, axudaremos aos pobres do terceiro mundo. Económica, socialmente, é impensable ese argumento. É dicir, mentre non se acabe ca pobreza a nivel xeral e planteemos como acabamos con ela en África, América Latina ou aquí, non vai disminuir sustancialmente en ningún dos dous sitios. Porque ten causas comuns. Porque causas a son pobreza... comunes. Causas son comunes, é dicir, o que estamos vivindo aquí, todo o problema de débeda, de que temos que pagar cada vez máis intereses pola débeda, de que hai que recortar en gasto social, o vivimos, as que traballamos en cooperación internacional, en América Latina nos anos 90, exactamente igual en Argentina, en Chile, en Perú, exactamente igual. É dicir, teñen ustedes moita débeda que antes eran dos bancos ou era privada, pero era que é do Estado, hai que pagar moitísimos intereses, polo tanto, reduzcan en, donde? Pois non precisamente en gastos suntuarios ou aumentando impostos aos que máis teñen, sino recortando en educación, en saúde, en servicios sociais, exactamente a mesma que houve en América Latina. Por tanto, as solucións teñen que ser as mesmas alá e aquí. Entón non aprendimos nada, nin da experiencia de outros países, de outros continentes, nin do que levamos vendo nestes anos de crise. Aprendimos, pero é moi lento o aprendizaxe. A mí me gustan, por exemplo, moito actividades, por exemplo, iniciativas, campañas como as de Intermón Oxfam, por exemplo, ahora que están difundindo e tal, como demostrando este discurso, como o vivimos en América Latina, en Asia, fixemos cooperación e ahora o traemos para aquí, con gran escándalo, moitas veces, cando plantean como se solucionan isto, como solucionamos en América Latina que ahora están reducindo drásticamente pobreza e exclusión, pois con gobernos que ao final paga todo o mundo a facendo e intentando que pague todo o mundo e non só os de sempre, intentando que haxa unha política social e un mínimo de saúde e educación, porque así a xente síntese segura, é dicir, non teme pola súa saúde, nin ten que pode gastar os cartos porque ten que se queda enfermo non me vou a levar os aforros. Entón, podo facer, eso se fixo en varios países de América Latina, por tanto, ese que está demostrado que hai que facer. O aprendizaxe é moi lento e os enemigos son moi grandes, é dicir, non é casualidade que esta situación de pobreza, entón costa moito afrontar, é dicir, cando veñen falar de pobreza e ter que decir, mira, cartos hai da bondo para afrontar o tema da pobreza. Cada ano hai 80.000 euros de fraude fiscal, que se consiente, se permite e se mima en España. 80.000 euros, en Galicia 3.000 millóns. Fraude fiscal que sobre todo está nas grandes empresas e nos grandes patrimonios. 80.000 millóns cada ano, pois entonces non me digan que non hai cartos e que todos temos que afrontarnos o cinturón. Nos apretamos, perfecto, e non lo estamos facendo, pero que non paguemos sustos por pecadores. Ter todo o discurso na cara que non só pagar de pobreza, sino falar de riqueza e como facemos, bueno, ese é o gran tema e é un tema político a veces por eso somos unha rede de incidencia política, porque tratamos de que se besa en toda a integridade, senón acabamos traballando con única persona, nunha parceliña, pensando que solucionamos, e non é. Ou afrontamos continuamente con políticas activas que acaben con esta situación, ou senón non ten moito sentido.
E vostede crítico co papel dos políticos, non? Fronte a esta crise, falaba antes de que o ministro, de que algúns políticos se molestan cando ven segundo que datos. Hoxe, por exemplo, saían os datos do paro do mes de marzo e volvíannos dicir que hai motivos para o optimismo, para pensar que a cousa vai mellor. Vostedes notan, non? Que a cousa vai a mellor. Sí, é difícil non ser crítico cando algún ministro nega os datos de Cáritas, datos recoñecidos no sector internacionalmente pola súa calidade, polo seu rigor nos seus estudios, que te veña un ministro a negalos e con unha forma así, cando un político tes que mirar para outro lado que dá vergonza allea, eu creo que está finiquitado en tal, é tan ridículo cuestionar os datos de Cáritas, que paro. Entonces, danos esa impresión, é dicir, vale, un discurso por arriba, pode ser que estamos mellorando, pero ao final, onde se ve se estamos mellorando non é cando as 636.000 personas que en Galicia, e se aumentamos máis a todo o resto da poboación, os que están buscando día a día, que están como autónomos, buscando como salir adiante, os que están, cando realmente se mellore, cando permea hacia baixo, non cando tes que seguir buscando a vida que non sabes o que va a ser de ti o mes que ven. Pois, bueno, de momento non vais a... É dicir, os políticos en sí, algo que aprendemos as entidades é a facer incidencia política. Nós facemos unha actuación política, e isto moita xente, cando nos pregunta, as ONG son apolíticas? No, somos moi políticas. Outra cosa é que seamos partidistas, e que seamos dun partido ou un outro, por tanto, somos moi políticas. Entonces, desde esa perspectiva, hai políticos que tratan de facer o seu traballo moi dignamente, é dicir, comparar, por exemplo, como os políticos da Xunta de Galicia, co Ministerio de como están de Asuntos Sociais en Madrid, por exemplo, é comparar como día e noite. É totalmente distinto, son do mesmo partido. Pero entón, defende vostede o papel da Xunta? Defendo o papel da Xunta. Pasa que o papel da Xunta ten moi complicado porque, ao final, o seu ámbito de actuación é moi concreto. E en Galicia e tal, pero depende, pode ter unha política de dependencia de apoio ás persoas dependentes que é moi millorable aquí en Galicia, pero se dunha reunión o día seguinte que teñen en Madrid co Ministerio lleváis de golpe todo o presuposto que tiña comprometido a darlles, lleváis dun día para outro, donde digo Diego, eu me poño na piel do que xestiona e nos poñemos na piel e dache respeto. É dicir que, bueno, hai que diferenciar moito entre partidos, en tal e como é o político de turno e políticas concretas. E así as cousas, cal ten que ser o papel de entidades sociais, da rede contra a pobreza, por exemplo? Pois o papel eu creo que ten que ser empezando por nós mesmos, o papel dunha rede na que estamos cerca de 150 entidades. O primeiro papel que nos sirve é como poñemos traballo en común, como aforramos costes, como tratamos de aprender uns de outros, é dicir, porque o dilema que temos en APN e que é unha costume na acción social é as organizaciones de discapacidade cos discapacitados, as organizaciones de inmigrantes cos de inmigrantes, as de nenos cos de nenos, as de pobres cos de pobres. E, ao final, as causas son as mismas, un sitio e noutro. Por tanto, non mo descubrían onde, xuntándose xente, por exemplo, de saúde mental con xente de infancia. Pois, ao final, temos moitos puntos de acordo no que podemos aforrar, compartir costes, defender unha causa común, é dicir, hai moitísimos aspectos. Entón, primeiro é traballar así, dar exemplo. E o segundo é facer incidencia política, é dicir, estas leis, como facemos para que as leis que nos afectan realmente beneficien a todas as persoas que traballamos e que estamos día a día e tal, e despois que sexa transparente a xestión política, é dicir, que este é unha das claves de futuro, é dicir, como facemos para que os orzamentos realmente se saiba onde vai, en que se invirten os gastos públicos, e aí temos un traballo crecente de incidencia, de facer política. E con respecto aos cartos que manexan as propias entidades, de onde saen? Baixaron moito as aportacións nos últimos tempos ou non? Ou é certo iso de que a crise tamén está a facer que aumente a solidariedade dos que poden? Si, hai que distinguir tamén, como no resto do Estado, entre comunidades autónomas, unha cousa é a política da Xunta e tal, que os seus defectos, as súas virtudes, pero isto non é o inferno que é Castilla-La Mancha, ou que é Valencia, ou que é Murcia. Non, Galicia ou Castilla e León, a situación, eso tamén ten que ver cas entidades. É dicir, noutras partes do Estado, entidades sociales están cerrando diariamente 2, 3, 4 e perdéndose ao largo do ano centenares de organizacións. Aquí en Galicia afectou drásticamente e cerraron moitas entidades e están cerrando, pero digamos que aquí non nos tardan 3 anos en pagar, por exemplo, as subvencións como en Valencia. Aquí se cobran a 2, 3, por tanto non tens que comprar pólizas de crédito nun banco, que te cargan a un 7 ou un 8% de interés, é dicir, bueno, a situación aquí entonces é grave, hai reduccións
unhas máis que outras, pero si se nota, sobre todo que hai é que cada vez recibimos máis xente e temos máis exigencia para dar resultados e dar servicios, o cal tampouco nos corresponde, decir, nós non estamos para que o goberno nos asuste, nos axude a nós, é ao revés. Ten que ser servicios públicos para todo o mundo e nós estamos naqueles nichos onde podemos, pero non temos que ser as ONGs as que prestemos os servicios. Entón, cada vez nos veñen máis personas e, por tanto, aí se nota menos ingresos, ainda que sean menos que noutras comunidades, pero cada vez máis xente que temos que atender e máis demandas. Entón, bueno, aí sí se nota tensión. Sí é certo que cada vez hai máis personas que a título individual pois tratan de facer os seus donativos, o seu inventalo, é dicir, eso sempre é, e un xeito de facelo que é X solidaria, é dicir, pois mira, poñendo X, non tens que pagar máis, pero si hai xente que cada vez da parte dos seus ingresos ou cede as entidades ou colabora co seu tempo, e isto é imprescindible facelo tamén, non? Tamén para darnos independencia de cara ao goberno e institución, pero queda bastante por facer. Somos uns dos países da Unión Europea que menos porcentaxe de xente, alrededor do 15-17% das persoas están suscritas a algún ONG. Cando países como Francia, por exemplo, están co 30% e como Inglaterra están cerca do 60-70%. É dicir, esa costumbre de aquela entidade que me inspira confianza, voume a facer socio e darme os seus cartos e implicarme, non a temos aínda aquí en Galicia ni en España aínda asumida, é dicir, como algo normal, normalizado, é dicir, no, e aí sí creo que nos queda moitísimo por avanzar. Bueno, pois remátase o noso tempo, pero imos rematar como comezábamos, que lembrando esa campaña para que a xente marque pois na casiña dos fins sociais na súa declaración da renda, porque non lles vai custar nada, nin van deixar de cobrar nada, non? Se lles sae a devolver. Deixamos esa petición para todos vostedes. Moitísimas grazas, Xosé, por acompañarnos hoxe neste preguntoiro. Gracias a vos. Pois ata aquí chegou o preguntoiro doxe, poden seguir informados, xa saben, a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.